bioarqueoloxía é o estudio dos materiais biolóxicos de contextos arqueolóxicos, é dicir, as sementes, os restos de animais e, sobre todo, o que traballo eu, os restos humanos. E isto emprégase para saber como vivían esas persoas ou como vivían as persoas no pasado. Nesta facultade, na Facultade de Xeografía e Historia, somos varios o que traballamos con bioarqueoloxía, xente que estudia sementes, xente que estudia os animais ou xente que estudia os restos humanos que aparecen nestes xacementos. A bioarqueoloxía nos está axudando a mellorar o que podíamos saber co arqueoloxía tradicional. É dicir, permítenos achegar a un montón de obxetos ou de materiais que antes non podíamos estudar. Podemos analizar os restos humanos directamente e preguntarlle ás persoas como vivían, por exemplo, de que morreron ou que enfermedades tiñan. A bioarqueoloxía tamén nos pode axudar a mellorar o noso futuro, porque o ser humano segue sendo a mesma especie e podemos utilizar os escenarios pasados para modelizar cousas como, por exemplo, como nos pode afectar o cambio climático ou as novas enfermedades. O meu proxecto de investigación Polluted Past, que en galego significa pasado contaminado, o que consiste en estudiar os esqueletos humanos do pasado, en concreto do mundo romano e medieval, tanto de Suecia como de España, para intentar entender como afectaba a contaminación por metais pesados a estas persoas. Con iso, ademais de averiguar máis cousas dos nosos antergos, tamén podemos entender mellor como nos afecta a contaminación a día de hoxe. O logo desto, que é unha manciña dun bebé, é moi claro con ese mensaxe de o noso futuro, os nosos nenos tamén están afectados por esta contaminación. O proxecto está empezando, deunos algunhas respostas e xenerou un montón máis de preguntas. Unha das respostas que nos deu é que parece que a contaminación por metais pesados nos corpos das persoas do pasado vai variando arriba e abaixo dunha maneira moi semellante á contaminación por minería e por metalurxia. Unha das respostas que aínda non temos é por que os esqueletos dos bebés aparecen moito máis contaminados por metais que o resto das persoas. Pode ser pola fisioloxía destes individuos ou que lle transfiran a través da nai, aínda non o sabemos. Os retos para o futuro que temos é diseñar unha metodoloxía que sexa extensida a todo o resto dos esqueletos e dos materiais bioarqueolóxicos a nivel mundial. Eso é o reto principal deste proxecto. Entonces, neste caso, dende os esqueletos de Galicia, vamos crear unha maneira mellor de entender a contaminación do pasado que poda ser aplicada a outras partes do mundo.